Benvidos ao tutorial relativo ao exercicio 4 da unidade 1 de PIAC. Este exercicio de valoración de existencias, tedes varios, tres en concreto, imos facer un tutorial cun deles porque, bueno, a resolución dos outros dous é totalmente análoga a este de aquí. Vale, nestes exercicios dásenos, bueno, pois os datos dos movimentos que teñen as existencias no almacén dunha empresa e temos que calcular a valoración que vai tendo esas existencias ao longo do mes e a valoración final. E temos que facelo de acordo a dous métodos, o método FIFO e o método do precio medio ponderado. Vale, antes de nada hai que facer unha pequena aclaración. Claro, hoxe en día o control de existencias en almacén lévase totalmente informatizado, non? É dicir, pois o ven con código de barras ou, bueno, con calquera tipo de metodoloxía de ferramenta tecnolóxica que fai que isto realmente non se fai a man. Entón, podemos preguntarnos que utilidade ten saber isto. Vale, como a maioría de procesos que se fan nunha empresa, unha cousa é que a máquina paga o traballo sucio, por así dicilo, por nós, e outra cousa moi distinta é que a persoa que está detrás da máquina, pois, bueno, ten que saber, ten que ter os coñecementos teóricos de que o que se está facendo. E isto é o que imos facernos con estes exercicios. Dicir que estes dous métodos, o FIFO e o precio medio ponderado, son os establecidos polo Plan Xeral Contable. Nunha unidade posterior saberemos que é iso de Plan Xeral Contable, pero basicamente podemos dicir que o que di a lei, vaya, nunha palabra. Ben, comezamos entón no apartado A co método FIFO. O método FIFO, polas súas siglas en inglés, First Input, First Output, ven sendo que as primeiras que entran son as primeiras que saen. Entón, nos di o exercicio que a 1 de maio a empresa ten as seguintes existencias iniciais: 4 unidades a un precio de 10, posto que nos din que o total é 40, polo tanto, se son 4 unidades e o precio total é 40, lógicamente o precio unitario ten que ser 10. Por lo tanto, inicialmente temos 4 por 10, 40. O 2 de maio nos di que se compran 10 unidades a un prezo de 12. Evidentemente, os prezos aos que compra unha empresa, pois, obviamente non teñen por que ser iguais no tempo, non teñen por que manterse. A veces serán iguais, a veces non. Entón, é por iso que temos que ter estes métodos de valoración. Ben, no método FIFO temos que ter en conta os distintos grupos de mercancías que entran a distintos prezos. É por isto que nos poñemos aquí que a empresa ten 4 unidades a 10, 40, 10 unidades a 12 que acaban de entrar 120, é dicir, a valoración neste momento, a 2 de maio, das mercadorías da empresa no almacén son 160, pero 160 compostas de 40 unidades, 4 unidades compradas a 10 e 10 unidades compradas a 12. Total, 160. Ben, o 10 de maio volvemos a facer unha compra de 12 unidades a 12,50, 150, exactamente o mesmo. É dicir, temos 310 euros en mercancía no almacén de 40 destas 4, 120 destas 10, 150 destas 12. Ben, o método FIFO non ten ninguna modificación cando hai unha entrada. A modificación é cando hai unha saída, é dicir, cando hai unha venda. De acordo? Neste caso, o día 11 de maio, dinos que se venden 20 unidades. Claro, se se venden 20 unidades, nós temos aquí as saídas, temos que ter en conta desas 20 unidades que saen, se son estas ou se son estas, ou unha mestura de todas elas. Como dixemos antes, no método FIFO, as primeiras que entran son as primeiras que saen. Polo tanto, en primeiro lugar sairán estas 4 unidades, despois estas 10 e 14 e 6 destas 12 para chegar ás 20. Polo tanto, se saen 4, 10 e 6, cantas me van quedar? Vanme quedar a 6, a canto? A 12,50. Entón, é importante ver que no método FIFO hai que ter en conta cales son as mercancías que saen para ver cales son as que quedan. Se saen estas 4, saen estas 10 e destas 12 saen 6, e que quedan 6 a 12,50. Por lo tanto, a valoración serían 75. Ben, volvemos ter unha entrada, 30 unidades a 13, por lo tanto, teremos estas 6 a 12,50 máis 30 a 13, 465.
volve a haber unha saída de 22. Se hai unha saída de 22 é que saen estas 6 e destas 30 saen 16, polo tanto quedan 14. É dicir que quedarán 14 a 13 euros, 182. Aquí vamos poñendo a saída, saen estas 6 a 12,50, 16 a 13. Vale, é interesante ver que, inda que no enunciado dase o precio de venda, realmente o precio de venda para o control de existencias nun almacén non é necesario absolutamente para nada. Por lo tanto, é un dato que se dá no exercicio, pero que non é necesario, en absoluto. Ben, continuamos, sería exactamente igual, sería repetindo o mesmo proceso. Neste caso entran 25 a 11, polo tanto temos 457, saen 28, polo tanto sairán 14, máis destas 25 14 quedan 11, 11 a 11, 121, entran 10 a 15, por tanto 11 por 11 e 10 por 15, e por último, entran 25 a 11, polo tanto, teremos 11 a 11, 10 a 15 e 25 a 11. Valoración total, 546. Por tanto, este sería o control de existencias ou a valoración máis ben de existencias baixo o método FIFO. Co método precio medio ponderado, vamos ver que a valoración final non dá igual que co FIFO. Obviamente, as unidades finais que quedan si son as mesmas. Obviamente, as unidades físicas si que son as mesmas baixo os dous métodos de valoración. Pero, como o prezo unitario desas mercadorías non é o mesmo baixo un sistema que ca outro, a valoración final tampouco. Isto é importante telo en conta. Ben, as existencias iniciais baixo o precio medio ponderado, obviamente, son as mesmas, e vemos que no precio medio ponderado, a diferenza de no FIFO, sí que cando hai entradas hai unha variación. É dicir, estes dous sistemas de alguma maneira van ao contrario. O FIFO non hai modificacións coas entradas, pero sí coas saídas. O precio medio ponderado non hai modificación coas saídas, pero sí coas entradas. Que pasa? Nos temos 4 unidades a 10 e están entrando 10 a 12. Vale, pois o que imos facer é unha media entre estes dous prezos, 10 e 12, para ver canto valoramos estas 14 unidades, 4 máis 10. E é unha media ponderada, é dicir, como aquí hai 10 e aquí hai 4, este 12 ten que ter máis peso que este de aquí. En concreto, vamos ver como sería o cálculo. O cálculo este precio medio ponderado sería 4 unidades por 10 máis 10 por 12, entre o total, que son 14. Isto dá 160 entre 14, 11,42, 857. Vale, isto é importante remarcalo. Hai que facer hai que facer o redondeo, de acordo? Se son 11,42, 8, pois evidentemente serán 11,43, é dicir, non vale coller todas as cifras. Entón, eu teño 14 unidades por 11,43, dame 160,02. Este 0,2 é precisamente por ese redondeo que fixen. É importante que o teñades en conta nos exercicios ou no exame. É sempre o redondeo con euros, sempre ten que ser 2 decimais. Os euros non teñen 3 ou 4 ou 5 decimais, de acordo? Ben, entón, vemos que co precio medio ponderado, a valoración das existencias neste momento sería 160,02. Ben, volvemos ter o 10 do 5 outra entrada. 12 unidades a 12,50, 150. Outra vez temos que recalcular outra vez o precio medio ponderado. De acordo? Como sería neste caso? Pois neste caso sería esas 14 unidades que eu teño a 11,43, máis as 12 unidades que están entrando a 12,50, entre un total de 26, dame 11,9238. Volvo a facer o redondeo, volvo a multiplicar o precio medio ponderado xa redondeado polas 26 e dame 309,92. Ben, vemos que o día 11 hai unha saída e aquí, como dicía antes, no precio medio ponderado, as saídas non afectan. Por que? Porque simplemente, vamos a ver, eu teño 26 unidades a 11,92. É un único precio, non é como no FIFO que tiña 3 prezos diferentes. Aquí só teño un prezo, 11,92. Bueno, pois se saen 20 unidades, quedarán 6 a ese mesmo prezo. 6 por 11,92, 71,52. Entón, repito, no precio medio ponderado,
a diferenza do FIFO, sí que hai modificación coas saídas, pero, perdón, non hai modificación coas saídas, pero sí coas entradas. Vale, vemos que, bueno, sería exactamente igual todas as entradas e todas as saídas, e vemos, como dicía antes, que a valoración final das existencias a 30 de maio é distinta cun método ou con outro. Para finalizar, cabe facer unha pequena reflexión en canto a cal dos métodos é o máis axeitado, e o único que podemos dicir é que cada empresa ten que elixir aquel que se adecue máis ás súas necesidades. O Plan Xeral Contable, en principio, di que é mellor utilizar o precio medio ponderado, pero non obriga, é dicir, unha empresa que vexa que segundo as súas características dos seus produtos é mellor utilizar o FIFO, pois pode optar por este sistema sen ningún tipo de problema.